Se as previsións do Observatorio do Turismo para este verán se cumpren, Pontevedra repetirá como a provincia cos mellores datos turísticos de toda Galicia. Segundo os seus cálculos, a ocupación media estará entre o 70 e o 75% nos meses de xullo e agosto. Todo este aumento ten moito que ver co desexo da xente de moverse despois de 2 anos de pandemia. Queremos vivir no 22 todo o que non podimos vivir no 20 e no 21, o teño claro, tamén polos cheos que hai en todos os actos, é sorprendente, e ten moito que ver con o turismo de congresos que se está a desenvolver nas grandes vilas da nosa provincia, co turismo de deporte. Para xullo, os hotéis da provincia teñen un 12% máis de reservas que no mesmo mes do ano pasado, acadando o 68%. Nas comarcas do Salnés e de Pontevedra superase este dato cunha ocupación media do 75% e do 73% respectivamente. Por vilas, en Sanxenxo podería acadarse o 80%, mentres que en Pontevedra e no Grove roldará o 75%. No mes de agosto, as estimacións iniciais apuntan a unha ocupación do 75%. Datos espectaculares, que son comedidos, O sea, lles digo, son comedidos. Mes de agosto, a día de hoxe, hai unha previsión de ocupación do 75% e vai a ser máis alta. Agosto sempre ten datos mellores que xullo. As previsións tamén son moi favorables para os establecementos de turismo rural e os campings. Destaca a demanda das vivendas turísticas con reservas que superan o 72% en xullo e agosto. Vai a ser un ano histórico. Ahora mesmo as reservas superan o 72% xa para xullo e agosto e poderían superar o 80% na media da provincia, con piqueos de cheo total. Estes bons datos veñen confirmar unha tendencia que xa iniciou o mes de xuño. A piques de rematar, a media da ocupación hoteleira é do 60%, 17,2 puntos máis que no ano pasado. Destaca a comarca de Caldas, que rexistrou case un 68% de reservas. Tamén a cidade de Pontevedra, que acadou o 74%.